Benvidas e benvidos a esta nova parte do videotutorial sobre o uso da rede social educativa Schoology. Neste apartado que imos ver hoxe algo moi sinxelo que consiste no funcionamento do calendario, como engadir un evento a un curso. Para eso partimos da páxina inicial do noso perfil na rede educativa. Vemos que aquí arriba a dereita no calendario non figura aínda ningún evento futuro e polo tanto imos crear o primeiro. Para iso, como os eventos o que se crean é para un curso concreto, imos aquí a parte de arriba, seleccionamos o curso para o que queremos crear o evento e na páxina principal do curso, aquí arriba a dereita outra vez, temos a opción de engadir un evento, adicionar un evento. O primeiro que nos vai preguntar pois é a data, cando é este evento. Desde aquí accedemos a un pequeno calendario e voulle poñer que o evento vai ser, por exemplo, o 18 de abril. Podería poñer aquí tamén unha hora de inicio neste cadriño de aquí, tendo en conta que Schoology utiliza o sistema de horas e de días ao modo inglés, é dicir, que non nos permite poñer as 17 horas, teríamos que poñer as 5 p.m., ou sea, as 5 p.m., non? Ou se é pola mañán, as 10 da mañán, 10 a.m., para distinguirlo de 10 p.m. Poderíamos tamén poñer o tempo final, é dicir, unha data en que finalizaría isto. Se, por exemplo, puxera aquí, pois que finalizaría o 27 de abril. Vedes o que vos decía do sistema inglés, que primeiro di o do mes, despois o día e o ano, é dicir, mes 4, día 27, ano 17. Isto é útil se, por exemplo, se trata pois ou dunha excursión ou de un evento, un traballo que hai que facer entre tal data e tal data, senón simplemente removemos a hora final e listo. Poñemos aquí o título do evento para que os convidados, os alumnos e alumnas sepan de que vai e lle vou poñer examen de avaliación. Aquí na descripción o que imos poñer, por exemplo, é o exame. O exame comprende desde o tema 1 ao tema 4 e consta de proba tipo test e proba de desenvolvemento dunha cuestión do temario. Podemos darlle aquí formato de lista e desde aquí abaixo poderíamos, por exemplo, engadir un arquivo. Poñamos por caso que temos un modelo de examen que se fixo na avaliación anterior, pois para que teñan aí para poder comprobar. Podemos engadir un enlace, por exemplo, un enlace a unha páxina de internet onde pode haber material interesante para este examen. Ou podo engadir un recurso. Supoñamos que o pasado ano, na clase, no curso de Historia do ano pasado, eu preparei pois un esquema de todas as leccións que entraban nos exames que pode ser útil para isto. Como isto terei guardado nos recursos meus, que xa veremos noutro momento, podería engadilo desde aquí. Aquí, confirmar presencia, é dicir, responder, en principio está deshabilitado, ou aquí solamente os invitados pois poden responder, como neste caso todos os alumnos van ter que participar, non é necesario que confirmen que van asistir. E as guías opcións que podemos comentar e deixar habilitados os comentarios ou non. Eu vou poñer, por exemplo, que non, aquí para empezar, comentarios deshabilitados. Unha vez feito todo isto, damos a guardar e se ora imos aquí a calendarios, desde aquí, examen de avaliación, vedes que xa nos pon terza-feira, abril 18, tarde, o exame comprende desde o tema 1 ao 4 e consta de todo isto. Vedes que aquí un alumno non podería responder. Se eu quero agora habilitar os comentarios, vou aquí a rodiña esta, editar, e nos aparece o mismo cadro de antes e habilito comentarios, salvo e agora sí que podería comentar. E con isto teríamos creado xa o primeiro evento. Se imos á páxina inicial do noso perfil, vemos que aquí no calendario aquí arriba xa aparece examen de avaliación. É dicir, podería pinchar aquí, volvemos ao mismo de antes e se pincho desde aquí, desde calendario, nos vai aparecer o calendario, neste caso de marzo, vou a abril, e aquí aparece o examen de avaliación.
Aquí nos aparecerían todos os eventos de todos os cursos que teñamos. E máis nada, aos alumnos xa lles aparecería tamén no seu perfil este examen, os alumnos do noso curso, por tanto todos terían constancia, e con isto concluímos algo moi sinxelo que é o engadir eventos ao calendario. Moitas grazas.